Ehi, boss! Sì, boss! Os que stanno ahí, detrás, la pantalla. Tengo vos un truco infalible para molar a ese familiar, a ese cuñado que todo sabe, que todo conoce, que no se puede rebatir sobre nada cuando vos sentedes na cea de Noiteboa, ahora en estas datas de Nadal, frente a una mesa de mariscos e le preguntedes acerca de ellos. Tedes a resposta no vídeo, así que xa sabedes, se queredes quedar por encima destes familiares, destes cuñados, e ser un chero peito de orgullo, e de saber que sodes persoas que sabedes de ciencia na cociña, xa sabedes o que tedes que facer. Dale, porque comezamos! Anteriormente no, na introdución do vídeo ha sido un xeito un pouco máis gracioso acerca da ciencia que se atopa, que se esconde neste tipo de alimento tan común, tan habitual nas mesas en maior ou menor medida, en maior ou menor cantidades, en diferente tipo de clase nestas mesas ou ceas de Nadal, porque dependerá tamén do presuposto do peito de cada un, son alimentos que van carecendo, sobre todo nestas datas de Nadal, que non son outros máis que os mariscos. Que en realidad o termo de marisco é un termo ata certo punto, dende o punto de vista científico, incorrecto ou moi inespecífico, moi pouco xenérico ou moi xenérico. Porque, en realidade, o que estamos falando é de dúas clases taxonómicas totalmente distintas cando falamos do marisco, porque, non sei se coñecedes, pero cando clasificamos os animais, e as plantas tamén, pois hai unha xerarquía taxonómica que vai determinando pois, as relacións evolutivas e as relacións filoxenéticas, é dicir, con respecto ao orixe común dos animais e das plantas, que os divide en reinos, subreinos, despois hai unha serie de divisións intermedias ata chegar aos filos, e dentro dos filos están as clases, por debaixo estarían as ordes, as familias, os xéneros e finalmente as especies, que son as que realmente nos definen os individuos que nos vemos na natureza ou que consumimos, como é este o noso caso. No caso do marisco, termo xenérico, xa vedes, como término específico, o que estamos a consumir realmente son dous filos taxonómicos distintos. Por un lado, o filo dos artrópodos, sí, o mesmo que o das formigas ou dos grilos, que é o que pertence á clase dos crustáceos, que non son máis que as centolas, as nécoras, o boi de mar, os cangrexos, as cigalas, os langostinos, as langostas e os percebes tamén. E, por outro lado, temos o filo de nome máis complicado, que vos deixo por aquí en baixo a descripción correcta, porque senón pronunciaría incorrectamente, ao que pertence á clase dos moluscos, onde atopamos o resto do que chamamos marisco, que ten dúas cunchas ou dúas valvas, por iso de bivalvos, que son as ameixas, os berberechos, as tamburiñas, as vieiras, que logo nos despois podemos facer música ou remexer unha contra a outra, e as ostras. E por outro lado temos os gasterópodos dentro da clase de moluscos e os cefalópodos, que son ben coñecidos. Os gasterópodos en Galicia non son tan consumidos porque son os caracóis, ao mellor en outras regións de España como Cataluña ou Andalucía sí que se consumen máis habitualmente, están aí os escargots, pero en Galicia aínda creo que non é un dos pratos máis habituais e menos no caso destas datas de Nadal. E despois están os cefalópodos, que son ben coñecidos a nivel de Galicia, sobre todo fundamentalmente o polvo, tamén a lura, a pota, os calamares ou os chipirós, pero que xa non son tan típicos, non tan enxebres destas datas de Nadal como si o son os bivalvos e os crustáceos. E tamén queríamos falar
do que acontece cando cociñamos este tipo de alimentos, en concreto cando cociñamos os crustáceos, porque se vades á peixería a mercar este tipo de crustáceos, sobre todo no caso das nécoras, das centolas e dos langostinos, vedes que teñen unha coloración moi parda, moi oscura, tamén o boi de mar, tamén o percebe, pero o cambio que se produce cando cocemos o boi de mar e o percebe non é tan evidente, non é tan chamativo como o que acontece no caso das nécoras, das centolas e máis dos langostinos. Veremos, cando se atopan en ese estado cru, en estado fresco, esa cor parda, esa cor oscura, débese á presencia dunha serie de proteínas que se dispoñen nese exoesqueleto, nesa, como invertebrados que son, pois recobren o seu corpo con esa capa tan dura que nos, no caso do boi de mar, que ten ese esquelípodos con esas pinzas, esas, que ten esas uñas negras, que dai que se chame boi de mar, porque semellan os cornos dun boi, pois requerimos do uso dun martelo, ou do emprego dun martelo, ou de algo que escache ese esqueleto tan duro para poder consumir o animal, non? Poder chegar á parte da carne e poder degustala ampliamente, tanto das extremidades, das pinzas ou querípodos, como do resto de extremidades ou do corpo do animal. Falo da langosta, falo da centola, falo da cigala, do langostino. Estes últimos non ten ese esqueleto tan duro, nos é moito máis fácil como limpalos, non? Preparalos para consumir, pero nos outros casos requerimos do emprego dese martelo para romper ese esqueleto tan duro no que participa unha proteína ben coñecida por todos nós, porque tamén a temos no caso das uñas, que é a quitina. Ben, pero hai outras proteínas que actúan de certo xeito como mecanismos de defensa evolutivos, porque esconden ou encobren a presenza dunhas sustancias ben coñecidas tamén, porque están presentes pois en certos froitos ou en certas frutas e algunhas hortalizas, como é o caso do tomate ou da laranxa ou da zanahoria, que son os betacarotenos, que son sustancias químicas que reflexan a luz por esas longitudes de onda próximas á cor vermella, á cor amarela ou á cor alaranxada. En o caso da centola, da nécora ou do langostino, cando se cocen, observamos que adquiren un ton moito máis vermello, moito máis un vermello como máis vibrante, non máis chamativo. No caso centolo, perdón, no caso boi de mar, no caso do percebe, a coloración, o cambio na coloración non é tan chamativo, quizás as cores son máis tirando hacia un amarelo máis oscurecido, non tan tan negras ou tan oscuras ou tan pardas como no caso fresco, pero non chega a ser tan chamativa como nos outros casos. E iso é porque esas proteínas que encobren esos betacarotenos, que no caso dos crustáceos teñen un nome, igual que nos tomates falamos dos licopenos, no caso dos crustáceos falamos das astaxantinas, que se manteñen encubertas ou protegidas por esas proteínas en estado cru, e cando cocemos o crustáceo, desnaturalizamos ou hidrolizamos esas proteínas pola acción da temperatura da cocción, provocando que esas astaxantinas, esas betacarotenos, queden, emerxan, non? Queden así dispostos a ser visibles, e por eso temos ese cambio de coloración tan evidente e tan chamativo, máis nos casos que noutros, como podemos observar, como podedes observar nestes vídeos que vos comparto, onde cociñei o boi de mar e o cambio de coloración non foi tan esperado como pode acontecer no caso dun langostino fresco ou dunha nécora, onde as cores que só teñen as astaxantinas son moito máis vermellas, son moito máis chamativas. E para rematar, queríamos falar do tema do dimorfismo sexual que existe no caso dos crustáceos, sobre todo no caso do boi de mar e no caso das centolas, porque cando vades ou ides escoller nunha peixería este tipo de crustáceos,
probablemente o de manera habitual o peixeiro vamos a preguntar se queredes macho ou fémea, porque ainda que non o vexades vos, non seades quen distinguilos porque aparentemente son iguais, se dá a volta pola parte do reverso, onde dispoño o abdome, que está moito máis branca, veredes que hai unha diferenza entre machos e fémeas. As fémeas van a ter o abdome cunha disposición en forma de triángulo, pero moito máis arredondado, moito máis abombado, é dicir, non vai a ter os típicos lados de triángulo equilátero. E no caso do macho, sí que vai saber como ten esa formación de triángulo equilátero case perfecto, con moitas máis divisións, tanto no boi de mar como no centolo ou na centola. E probablemente vos dirá o peixeiro que escollades a fémea, porque a fémea soe conter máis carne, pero ademais contén o que se coñece como os corais, que non son máis que as gónadas ou os ovarios da fémea, que son moi apreciados, son moi considerados a nivel gastronómico, tanto para a elaboración de preves como para o mesmo acompañamento da carne do animal que obtemos desas pinzas, desos quelípodos, desas extremidades, desos tipos de crustáceos. Por lo tanto, cando escollades este tipo de animal, pois ponderade o que queredes, se queredes máis presenza ou non de corais ou máis só queredes a presenza de carne, que a lo mellor vos chega ou vos basta con elixir un macho. E para rematar o vídeo, nada, mencionarvos simplemente un caso que pode atoparse ou que pode acontecer, que é a melanosis que pode atoparse nos langostinos, sobre todo, que é un efecto nada tóxico, que non afecta a seguridade alimentaria e que se produce por un pardeamento de carácter enzimático pola presenza dunha enzima, a polifenol oxidasa, que actúa sobre certos compostos presentes no langostino cando este é exposto a acción da radiación da luz ou a presenza de oxígeno por uns certos tempos sen que pues esa ultra conxelado a temperaturas inferiores a menos 30 grados Celsius ou que sexa cociñado directamente unha vez que sexa capturado ou pescado. E isto é o que fai que podamos atopar nos que mercamos no mercado ou no supermercado que teñan unhas pintiñas negras que son esas melanosis, eses pigmentos ou pardeamentos de tipo enzimático que, xa vos digo, non supoñen ninguna toxicidade a nivel da ingesta que fagamos deste tipo de alimentos que os conteñan ou deste tipo de langostinos que os conteñan. Se vedes que ten un olor pois desagradable, amoníaco, a pescado podre, que cando os tocades son xelatinosos ou percibides que non está en bo estado, obviamente non consumades, non compredes ese tipo de alimento. Estamos falando dun alimento que non é seguro ou inocuo que nos pode xerar pois, certos problemas a nivel da nosa saúde cando ingiramos pues darnos posibles alerxias, intolerancias ou incluso darnos unhas intoxicacións de importancia. Pero xa vos digo, se só presenta a melanosis e o resto das características están en correcto estado, un ok pa diante porque non nos xeraría ningún problema. Simplemente é un proceso pues, como que acontece cando collemos unha mazá, cortamos un cacho e deixamos que a mazá quede exposta a acción do oxígeno ou da radiación do sol, que queda máis oscurecida, máis pardeada. Seguimos a comendo igual e non hai ningún problema. Pois, viría a ser o mismo. E nada, queria vos desexar un moi bo Nadal, unha moi boísima saída e mellor entrada de ano, neste ano 2019, que agradecervos que me acompañades durante este 2018, esta metade deste 2018, nesta andaina, nesta loucura de tratar de acercarvos o que acontece nas cociñas a nivel do punto de vista científico, nas preparacións, nas elaboracións, nas celebracións, nos produtos
un sinfín de historias que fuimos contando a lo largo de estos 8 vídeos y que seguiremos contando en 2019. Así que, como siempre os digo, suscribidos, dadle a compartir para que todo el mundo siga conociendo todas estas consignas que acontecen en la cocina desde el punto de vista científico. Dadle a matopillo ellos para arriba o dedo para arriba si os gustó. A campainha para que, ao igual que nestes meses de 2018, sigades no 2019 ao pendente de cada novo aviso que vos dé YouTube, esta rede, dos novos vídeos que irei subindo. Se non, polas miñas redes sociais tamén vos irei avisando de cando suba un novo vídeo. Así que, vémonos o ano que ven no seguinte vídeo.